Máis dunha semana despois da despedida da Festa do Albariño, o Concello de Cambados celebrou hoxe o último acto, a recepción oficial das adegas que resultaron gañadoras na cata concurso. Darlles un máis amplio recoñecemento por parte do Concello de Cambados a ambas adegas. Estamos orgullosos de que as dúas primeiros premios sexan do Val do Salnés. Tamén temos que facer patria en eso, no viño e na comarca. E, ademais, moi próximas, non? A de David, moi próximas a Cambados. Nesta 34 edición, o primeiro premio recaeu na vilanovesa Bodega Davide. Co seu albariño, Davide conseguiu conquistar o panel de cata. Brindar este premio, este recoñecemento a todo o sector, ao Concello Regulador e a toda a denominación de origen Rías Baixas, non? Entre todos axudamos a ocupar este podium, pero non este podium de denominación, non? De viño, de calidad e de referente en todo o mundo, non? O segundo quedou en Ribadumia. Bodegas Chaves foi galardoada coa prata polo seu albariño Rías Baixas Castel de Fornos. Sexa, un reconocemento aos albariños que se fan aquí nesta zona, aínda que, como di David, a calidade do albariño xa non ten dúbida ningunha e é o conxunto da ADO, todas as súas subzonas tamén, as que estamos abrindo polo mundo esa imaxe de calidade do viño albariño. Despois de 34 anos de historia, o peso da cata concurso da Festa do Albariño de Cambados está máis que demostrado e esta mañá foi corroborado polos gañadores desta edición. En tan só unha semana xa notaron como se disparou o interese polas súas elaboracións. A notoriedade e a repercusión foi brutal. Nos, afortunadamente, temos levado algún outro premio nacional ou internacional, sin embargo, a repercusión mediática de isto, pois a min podo decir que me sobrepasou, non? Locura, non? Estes días, pois as chamadas, non só de recoñecemento, sino tamén procurando os viños, non? Para distintas tendas, distribuidores e un pouco a xente quere probar os viños do palmarés, entonces pois si notouse. Aínda que xa son dous viños con un recoñecemento e un prestixio e que non son recén chegados ao mercado, pero desde logo que este premio vai ter repercusión no nome, na difusión e nas ventas, por suposto, que ao fin e ao cabo é o que mantén en pé calquer negocio. O terceiro premio foi pro albariño Veiga da Princesa da subzona do Condado do Tea.